A explanada de Coroso será punto de partida e meta da carreira pola diversidade de ámbar que se celebra o domingo 10 de maio. Nesta 12ª edición, a cita incorpora as categorías habituais xunto cunha proba lúdica e algunha que outra sorpresa. Este ano incluímos unha proba lúdica que ven recollendo varias categorías que antes facíamos, como as probas infantís, como a andaina, e que todos podemos participar. A idea desta categoría é que con unhas actividades un pouquiño máis divertidas, pois que todos podamos pasar un bo rato xuntos, facendo esas probas, esas actividades que temos un pouco diseñadas e que xa coñeceredes o día da proba. Dende o Concello de Ribeira animan a toda a veciñanza a participar na proba para medir forzas con corredores como Jonathan do equipo de running de Ámbar, que leva todo o ano adestrando para esta cita deportiva. Convido a todos porque é un gran cometido que les están levando a cabo para que podan dispoñer desa vivenda, que podan facer a súa vida, como se volvo a repetir e reiterar, autónomamente. Son un alumno de Ámbar, el tamén participo nas carreiras de Ámbar co profesor de running, e me gustaría que todas as xentes que puderan participar na carreira que puderan participar tamén na carreira cos meus compañeiros. As inscricións xa se poden realizar a través da web de cronotec.es cun custo de 7,5 €. Todo o recadado destinarase a subvencionar o proxecto de rehabilitación de vivendas inclusivas que Ámbar ten en marcha no Concello de Boiro. Vai a ser destinado íntegramente ás vivendas de ecosistema inclusivo pois para as persoas con diversidade e a súa aprender e desarrollar a súa vida diaria. É un proxecto que levábamos anos intentando facelo, pois saleu e surgeu no Concello de Boiro, pero este ano o que estamos dedicando é todos os esforzos en que todo o que recaudemos vaya pois para facilitar a restauración de ese edificio. Os que non poidan correr ese día dispoñen tamén dun dorsal cero para facelo o seu donativo.